A terceira división levantouse onte no municipal de Barraña. Boiro e Laracha firmaron tablas neste debut lixeiro que se pareceu máis a un choque de pretemporada xa que os dous equipos aínda non teñen ensemblados todos os seus membros. Os blancos, que o balance final do encontro pódese decir que dominaron o xogo, víronse incapaces de batir a meta visitante. Ademais, o calor sofocante no primeiro acto fixo mella aos xogadores de ambos conxuntos. Basta como exemplo que os dous porteiros apenas tuveron que intervir nos primeiros 45 minutos. A disputa do balón concentrouse dende o inicio na parcela ancha, onde ningún equipo foi capaz de facerse dono e señor da zona. Aínda así, Carlos Padín abriu no minuto 26 a conta goleadora boirista deste curso no municipal de Barraña tras recibir un pase perfecto en diagonal de Armental e batir por debaixo a meta Paco, que non estivo acertado na súa saída. Pouco lle durou a alegría aos boiristas, xa que 5 minutos despois, tras un grave erro de marcaxe, o balón chegoulle a Miguel Taibo, que batiu a Lorenzo cunha bonita e precisa vaselina. Tras o regreso dos vestuarios, os de Gelucho entraron cunha marcha máis no terreo de xogo. Dominaron a pelota, pero ao igual que a primeira parte, apenas fabricaron ocasións de gol. Quizáis a máis clara tivoa nas súas botas David Añón, pero Paco rechazou o esférico con acerto.